o mundo na súa inmensa e maravillosa diversidade. Era como despedía nos domingos do verano 2010 Andando a Terra, Begoña Caamaño, un dos proxectos radiofónicos máis senlleiros e que tiña máis marca Begoña, non? E de Manuel María. Claro, claro. Ese título está claramente inspirado en Manuel María. Nos artigos. Claro. Y no, pero el Pero tamén era periodista de radio. O nacionalismo universalista que falábamos antes, ¿no? Nos somos en canto que o mundo é. Somos e estamos, sí. Perdón. Claro. No, está ben, porque viñamos de falar agora do vínculo con Portugal, pero ese vínculo, a través tamén deste programa, espallouse a outros lugares, e comentábamos antes a capacidade ou, digamos, a oportunidade que ofrecía a lusofonía e a lingua para entendérmonos con outras culturas con maior facilidade, non? Nada en Bego era fume, non? Todo do que Bego falaba era paixón e era coñecemento de verdad e era vida propia, carácter e consciencia, non? Entón, Bego é unha gran coñecedora do resto do mundo, é dicir, igual que ten curiosidade por todo o que pasa aquí, todo o que a rodea, ten moitísima curiosidade e moitísimo respeto por todo o que pasa tamén no resto do mundo, non? Empezamos, pois, o máis próximo é ese mundo lusófono, pero o resto do mundo tamén me interesa, porque temos que entender, porque eu penso de unha maneira, é dicir, canto nos condiciona a cada un de nós o espazo cultural no que medramos, no que crecemos, non? Claro, e a aproximación que facía esas culturas non era igual desde a frivolidade ou desde... Non, claro, era... de ninguna maneira, claro. Era desde ir ao profundo, entender e, como sempre, partillalo xenerosamente, facer entender, axudar aos demais a entender. Tú xa participaches, fixeche parte dese... Sí, a verdade é que xa o dixen, foi unha oportunidade de coñecer mellor cada lugar e cada un deses lugares que ademais Bego coñecía en algúns casos a fondo, entón, e se non os coñecía tan a fondo era unha oportunidade tamén de facelo, non? E é certo que sempre estaba moi preocupada pola cuestión sociopolítica neses países, por facernos entender a idiosincrasia dun país e como funcionaba. Ela, eu creo que pensamos máis xente, pero ela pensaba seguro que as fronteiras son un invento político. E creo que na lusofonía, para Begoña, como non só para ela, pero nela, na lusofonía como espazo cultural, non somente da lingua, sino como espazo cultural, era unha alternativa, a ver como digo que suene bien, a españolicidade imperante. É dicir, evidentemente, o idioma español é o segundo idioma máis falado do mundo, o seguinte é o portugués. Ela tiña acceso ao español se quixera, pero non era o caso, pero tiña o galego e o portugués, co cal podía chegar non somente a comunicarse, sino a recibir, a entender, a interpretar, a ver o mundo desde outras situacións, non? E iso é moi atraente, moi atractivo. Fíxate o que é Brasil. Claro. O que é Brasil. En Argentina hai un colexio que se chama Santiago Apóstolo, onde dan galego, inglés e español, e para que aprenden galego os argentinos que non son de orixen galego? Para poder facer negocios con Brasil, para recibir os turistas brasileiros que veñen a Argentina e estudian galego. Claro, é dicir, recoñecer que ti es parte tamén dese mundo cultural é unha vantaxe. Ela víao como vantaxe, non digo vantaxe económica, sino como vantaxe cultural, como máis recursos, como máis capacidade. E este traballo que facedes vos vai nesa dirección. Nós temos aí un espazo no que sentirmonos cómodas. Claro, un deses episodios de Andar na Terra levou unha a China, que onde vai ir Ponte nas Ondas ao remate deste ano, a raíz desa inclusión nunha nova plataforma na que está traballando a UNESCO, verdad, Irma? Pois así é, a integración de Ponte nas Ondas na UNESCO xa fai uns anos, vai nos levar a finais deste ano a China para presentar ali o modelo
o modelo que promove Ponte nas Ondas de inclusión da radio escolar e do traballo sobre o patrimonio inmaterial co alumnado nas escolas. Escoitando o programa de Andando a Terra sobre a China de Begoña Caamaño, parecíame tamén, non sei, como máxico o interese compartido por todo vinculado co patrimonio inmaterial que amosaba ela tamén nese episodio, porque, como dixeches ti antes, non eran programas de viaxes recomendando sitios turísticos, todo o contrario, eran unha visión a fondo sobre o lugar para intentar comprender a súa cultura, as súas tradicións, os seus rituais, falaba moito de rituais vinculados con formas de ser, non? Pequenos matices que nos van convertendo en parte dunha sociedade, parte dunha comunidade. E nese programa sobre a China entrevistaba, algo que tamén me chamou moita atención, entrevistaba a unha profesora chinesa que era profesora de cultura oriental na Universidade do Miño. Entón, a conversa producíase de forma completamente fluida, sen ningún tipo de barrera lingüística, entre Begoña falando en galego e a profesora falando en portugués. Claro. Con total normalidade, non? Sen que a diferenza de lingua fora ningún impedimento e poñendo en práctica esa integración total do galego da lusofonía. E falando da China e do ritual do té e de como se facían os casamentos e como era a música, non? Tamén moi boas achegas por a túa parte, Luxía, sobre a música máis tradicional, máis moderna. Encantou, me gustou moito e agora teño aínda máis gana de ir a China. A descubrir tamén. Pois eu podo decirvos, para os que están expostos nas ondas, que ese programa da China témolo porque familiarmente temos un vínculo especial con China. Eu teño 2 fillos adoptados en China, un deles que veu no ano 2010, cando se fixo ese programa, eu afillado de Begoña. A miña filla primeira chegou no 2005 e entón, a partir de aí, temos un vínculo familiar con China e temos un vínculo, o sea, renace tamén esa descoberta, esa necesidade de coñecer ao país, de coñecer os costumes, de coñecer, porque hai un compromiso tamén xa de integrar a China na nosa, o sea, forma parte xa da nosa estrutura familiar, non? E que entón eu creo que está feito, por eso ese en concreto eu o teño, non? Porque inmediatamente ela modeu, non? Toma, non? O sea, aquí está o meu Andando a Terra de China para ti, non? A mí a sensación que me debo escutar o programa era que estaba facendo o que fai Ponte nas Ondas co alumnado, que é traballar sobre patrimonio inmaterial co alumnado, que entreviste os avós, que falen sobre entroido, que falen sobre as tradicións, que falen sobre as festas. Fixo, bueno, el outro nivel con China. A mí deu unha impresión de que realmente era o mesmo. Era ese traballo, ese cuidado, esa dedicación, tratalo coa familiaridade, como que non o coñecido, falando cunha rapaza, 21 anos, que era chinesa, que vivía en España, preguntándolle pola súa familia, polos costumes. Puiden establecer aí de forma bastante evidente unha similitud, ao final era traballar sobre patrimonio a través da radio. E gustoume moito atopar, claro, Begoña, a súa forma de contar era inimitable. Pois así, coa música, chegamos ao final deste Andando a Terra, hoxe especial monográfico sobre China. Grazas pola compaña nesta enriquecedora viaxe dende a Radio Pública de Galicia. Para todas, para todos, unha aperta.